Chelo Besada admite que chamou desvergoñados aos membros do Partido Popular durante a celebración do último pleno municipal. Iso si, a socialista asegura que o fixo pola falta de respeto que estes mostraron durante a intervención do edil nacionalista Xulio Barreiro. Ademais, a tenente de alcalde deixa claro que non é a primeira vez que os populares abandonan unha sesión plenaria. Ao minuto así de estar intervindo o señor Barreiro, o señor Moldes xa empezou a aplaudir, irónicamente, claro, pero uns aplausos que debe practicar estas andaluzas, non? Isto son uns aplausos potentes, sabes? E o señor Pereira tamén vocerreando tal e cual. Non sei o que dixo, porque cos aplausos non entendín o que dixo o señor Pereira, pero claro, a mí saleume, pero que sinvergüenzas sodes, porque realmente non é a primeira, nin a segunda, nin a 50, a ver que o fan. Os populares acusaron tamén a Chelo Besada de dirixirse a eles como imbéciles, merdas ou chulos noutras ocasións, uns insultos que a tenente de alcalde nega haber pronunciado. Eu dixen moitas veces e seguirei no dicindo que nunca me pondrei á súa altura, nunca. E non é que me sinta orgullosa de chamarlles sinvergüenzas, pero realmente non lle chamei nada de máis, nada de máis. Ao mellor se non fora política chamáballe algo máis, pero os políticos penso que tamén debemos de dar exemplo, somos representantes públicos, moitas veces os cidadáns vense en nós, entonces as nosas actitudes penso que deben de ser respetuosas cos demais, que debemos de ser educados e que debemos de ter un comportamento digno e cívico. Ante estas discrepancias, a socialista tamén fai referencia á denuncia que interpuso nos últimos días na Policía Local de Poio. O motivo, os insultos que recibiu nun grupo de Facebook e dos que se fixeron eco no pleno os membros do Partido Popular. Cando salían do pleno, que aproveitaron que xa tiñan pensado marcharse, porque xa estaban recollendo e tal, empezaron a decir, porque nos denunciaches, tal. Eu é certo que presentei unha denuncia por un tema que saleu en Facebook, pero parece que se dan por aludidos. Eu de momento non sei quen está detrás de Pollo Today, pero sí como que os vin así como resentidos. Se hai unha cousa na que parece que está de acordo toda a corporación municipal é na necesidade de retransmitir os plenos para evitar este tipo de situacións. Estou totalmente de acordo que hai que gravar os plenos porque así os cidadáns van a poder ver como se expresan uns e como se expresan outros e como actúan uns e outros. Sospecho que, claro, cando empecen a retransmitirse os plenos, a súa actitude vai a cambiar. A pesar de que en febreiro de 2018 houve un acordo plenario para que as sesións fosen gravadas e retransmitidas, de momento isto non se está levando á práctica. O motivo, segundo a socialista, a lentitude nos trámites. Iso si, Chelo Besada asegura que se fará canto antes e anima a todos os veciños a asistir aos plenos para coñecer a verdadeira cara de Ángel Moldes.